Non é a primeira vez que a comarca do Salnés e a China tecen lazos, pero desta volta esa relación podería ir máis alá dunha declaración de intencións. A Mancomunidade recibiu hoxe a visita dunha delegación de empresarios do sector da conserva que queren abrir novos mercados en España. Para nosotros es muy gratificante que, pues precisamente que hoy estén aquí, sobre todo interesándose por la comarca del Salnés, por los productos del mar, por la industria conservera. Nese sentido, nas últimas horas achegáronse ata 3 conserveiras da zona, Cermar, Real Conservera Española e Friscos, para coñecer o seu traballo e, sobre todo, a calidade da materia prima. Sabía que Galicia era a principal zona conserveira de España, pero descoñecía tantos detalles. Grazas a esta visita coa Mancomunidade visitamos 3 conserveiras de diferente tamaño e produto, todo de moi boa calidade. Impresionounos polo cuidado dos detalles, calidade e presentación. Son empresas con moito potencial para colaborar co mercado chinés, indicaba o presidente da Asociación Nacional da Industria da Conserva da China. Ademais deste sector, o xigante asiático tamén pon a vista no sector vitivinícola. De feito, tamén se achegaron a 2 adegas, ao tempo que aproveitaron para coñecer algúns dos principais recursos turísticos da zona. Agora, a Federación Chinesa de Comercio e Industria en España e a Mancomunidade do Salnés teñen previsto elaborar un memorando para definir as vías de colaboración. En los próximos días se va a redactar un memorándum precisamente para que no nos olvidemos de que estas negociaciones sigan avanzando y que podamos conseguir objetivos comunes que beneficien, por supuesto, a todas as partes. Porque o que buscan, explican dende a delegación chinesa, é establecer un mecanismo fixo de colaboración entre a China e España, en especial con Galicia e o Salnés. Nese sentido, esta mañá o representante chinés lanzaba unha invitación á Mancomunidade, asociacións sectoriais e empresas para que visiten Pequín a finais de agosto de 2025. Será coincidindo coa celebración do 30 aniversario da Asociación Nacional da Industria da Conserva da China. Un punto de encontro que a ser clave para seguir avanzando no desembarco na China dos nosos produtos.